Seguimos no Faladoiro hoxe na compañía de María Méndez, de Alba Nogueira e de Luís Pérez. Algo máis dun cuarto de hora de tertulia. Temos que falar da reforma da Constitución. Mañá cumpre 35 anos. Hoxe dicía un socialista nun acto que se celebraba en Madrid: temos que evitar que se achegue a perigosa crise dos 40. Bueno, aínda quedan 5 aniños, pero o debate está aí, non? Se fai falta ou non unha reforma. A oposición insiste en que sí, capitaneada polo PSOE, que agora defende con forza esa reforma, e no goberno hoxe tanto a vicepresidenta Sáenz de Santamaría como a secretaria xeral do PP, María Dolores de Cospedal, dicían que non se dá o consenso que esa reforma necesita, que primeiro hai que saber cara a onde queremos ir. Bueno, vos neste debate que posición mantedes? A ver, Luís, fai falta unha reforma da Constitución? En que aspectos? Pois despois de 35 anos e co que evolucionou a sociedade no seu conxunto, e eu creo que conviña facer reformas, conviña facer algunhas reformas, pero outra cuestión é se se poden facer, porque eu creo que hai que ser realistas. Se tal como está hoxe o panorama político no conxunto do Estado, é posible facelas. Eu vexo moi difícil, non o vexo. E eu creo que todo o mundo é consciente que algunhas cuestións pois xa sabría que cambiar, adaptar, pero que non vexo que sea posible. Donde máis, hai, por exemplo, o asunto Cataluña, non? Temos en Cataluña, a min tocaba estar ali cando se votou, e además a votei ali, pero foi a comunidade ou a nacionalidade donde eu creo que tuvo maior porcentaxe de votos síes. Eu recordo que fora máis do 90%. Votaran en contra, bueno, daquela unha parte dunha esquerra republicana que era moi minoritaria naquele momento, e a extrema dereita fora prácticamente votaran en contra. No País Vasco houbo menos, pero tamén foi mayoritaria. No conxunto naquele momento había un consenso, había unha necesidade tamén, pero ao mellor e había entre todos ou entre a maioría dos grupos políticos había un consenso de que sobre esta Constitución que hoxe que temos primeiro os que non queren a Constitución. Os partidos nacionalistas catalás non queren, eu non sei que propoñerían, e os vascos, e son moi importantes a hora de cambiala. Eu creo que non a queren, o sea, e como queren a independencia, non queren a Constitución, o sea, non queren nada. Creo que é así. Despois, o Partido Socialista fai unha proposta de reforma da Constitución para cara a un Estado federal, pero tampouco... Falta concreción aí, non? Non se lle ve, incluso algúns socialistas, como Alfonso Guerra, decía estes días que o que temos xa é federal, prácticamente federal, e eu creo que ten razón, máis ou menos é federal. E despois en Galicia, bueno, o BNG no seu momento, polo menos naquele momento, non votou a Constitución, estaba en contra. Eu non sei se hoxe, non sei, o mellor algo nos pode ilustrar máis neste asunto, se hoxe estaría disposto a negociar un cambio nesta Constitución, facer unha Constitución nova, pero para facer unha nova, claro, hai quenes queren unha reforma, hai quenes querrían empezar un proceso constituinte novo. Eso hoxe sería imposible chegar a un consenso, penso eu, ao mellor despois, entón vexo que neste momento non se dan as circunstancias para poder abordalo, e o mal menor é seguir como estamos. Alba, concordas? Non, seguramente. Imos ver, eu realmente creo que se pensamos na Constitución como se fora unha casa, os inquilinos dunha casa poden estar cómodos na medida en que se lles permita a todos eles ter igual acceso ás zonas comuns, os pisos máis ou menos do mesmo tamaño, pero eu creo que a Constitución deixou aí bastante tempo de ser esa casa onde máis ou menos podías ter unha certa regulación da convivencia entre todos. Eu creo que o punto de inflexión, e o decía esta semana Miquel Roca nunha entrevista no País, foi o Estatuto de Cataluña, a sentenza do Estatuto de Cataluña, e a partir de aí, esta mesma mañán, eu leía unha sentencia do Tribunal Constitucional, leía unha norma do Ministerio de Medio Ambiente que saía onte publicada, hai unha involución
desde o punto de vista territorial e social que desfigura totalmente o que eran consensos que máis ou menos parecía que permitiron andar eses primeiros anos da Constitución. Eu creo que no plano territorial digamos, a involución centralista que está habendo nos últimos tempos pero brutal en todos os aspectos, deixando o mapa de competencias totalmente desfigurado, pasando por enriba das competencias autonómicas en moitos ámbitos, e despois no ámbito social, a verdade é que a reforma exprés da Constitución pactada polo PP e o PSOE en 2011, no verán de 2011, tamén supón unha aniquilación da formulación da Constitución como unha Constitución dun Estado social. A prioridade absoluta do pago da débeda frente a calquera outro tipo de gasto supón poñer, digamos, baixo tela de xuicio ou ocultos dereitos como o dereito á vivenda, como o dereito á educación, como o dereito á sanidade, e o estamos vendo co desmantelamento dos servizos públicos. É dicir, que eu creo que a involución tanto territorial como social que se está producindo indican que o marco xa non é un marco común. María. Bueno, eu entendo que, mal que nos pese, a Constitución diunos durante 35 anos un marco de convivencia máis longo de toda a historia do país. Por tanto, tendo en conta eso, é moi xa respetable. Que é verdade que en 35 anos hai modificacións de profundo calado neste país, en todos os eidos, pois evidentemente sería necesario que a Constitución, como unha entidade viva, teña que máis ou menos adaptarse pois aos cambios e as transformacións que houbo. Pero eu estou de acordo con que di Luís. Para facer ou para abordar algún tipo de reforma da Carta Magna sería necesario e indispensable un consenso. Porque está claro que algún tipo de modificación non se pode facer atendendo a uns intereses de un partido ou de outro, ou dun sector ou de outro. Teñen que ser moi consensuadas as propostas para que, unha vez que se propoñan, teñan evidentemente visos de ser unha realidade, non de quedarse no camiño. Eu entendo en estes momentos tamén que, dado o nivel de discrepancia que existe de debate no país en cousas, en eidos tan esenciais como o tema da composición territorial, como ben decía Luís, en outros eidos, sin ir máis lonxe, no eido económico, pareceme que vai a ser moi difícil acadar algún tipo de acordo. Por non mentar, evidentemente, cuestións xa de fondo básico como é a Constitución mesma, digamos, do país, se é unha monarquía ou, como di Izquierda Unida, que sexa unha república. Entón xa hai elementos que evidentemente van a ser sempre, van a suscitar sempre enormes diferenzas. E con respecto ao que decía Alba, que sería necesario porque durante este período diuse unha involución territorial, bueno, eu non estou de nada para acordo, eu coido que en este tempo, en estes 35 anos, díronse o maior proceso, digamos, de descentralización e de transferencias autonómicas, e está avalado por miles de institucións que así o din, que houbo o maior número de transferencias que se poderon haber dado con respecto ás comunidades autónomas. Que é verdade que en estes momentos, tendo en conta o contexto económico nos que movemos, o millor é necesario, porque é necesario e perentorio facer, digamos, unha recentralización, por chamarlle como ti lle chamas, Alba, de algunhas, digamos, funcións, non pasa absolutamente nada. Ou seja, quero decir, o que temos que tratar de conseguir é un Estado sostible. En estes momentos non temos un Estado sostible, dado que a débeda non asfoga todo. Entonces hai que tratar primeiro de buscar ese Estado sostible e despois repartamos xogos. Bueno, en calquer caso, eu entendo que sí habría que modificar en pequenas doses e con un amplo consenso, senón non ten sentido para nada abordar a Constitución. Rapidamente. Ben, si, a cuestión é que o proceso de involución eu marco fundamentalmente nos últimos 5 anos aproximadamente, e é un proceso de involución intensísimo en todos os aspectos. A recentemente aprobada LOMCE é unha lei que recentraliza a cuestión educativa.
a regulación da tarxeta sanitaria o ano pasado e da carteira de servizos recentraliza, e de feito está recurrida por varias comunidades autónomas por invadir competencias autonómicas. A reforma do sector bancario recentraliza e fulmina as competencias autonómicas en materia de caixas de aforros. A Lei de Unidade de Mercado aprobada na semana pasada non temos máis que ver o nome e o que significa. Entón, hai unha recentralización evidente. Ahora, decir que a recentralización implica sostenibilidade é falso, absolutamente. Neste momento, a maior parte da débeda estatal, non das comunidades autónomas, en un 65% é autonómica, a local é outra parte e a autonómica é unha parte moi reducida. Outra cousa é que quen parte e reparte leva a mellor parte e o Estado se reservou para así, digamos, un reparto do déficit e todo, pois moi desigual, pero o que é insostible é que teñamos un Ministerio de Educación con casi 10.000 empregados para non ter competencias de educación en Madrid, que teñamos un Ministerio de Cultura ou un Ministerio de Agricultura con 8.000 empregados sin ter nada que xestionar porque é unha competencia exclusiva autonómica. A ver, rápidamente por aí, Luís e María, que estamos case pechando. A ver. Sí, no, bueno, un pouco... Eu como vexo, así globalmente, todos os anos cando chegan estas datas se fala do mesmo asunto, que hai que actualizar ou reformar a Constitución ou facer unha Constitución nova, pero eu creo que agora estamos dando o paso xa, un paso máis alá. Agora xa hai digamos, unhos grupos que estarían dispostos, non sei, ao mellor no futuro, incluso o PP, a poder negociar co PSOE, pero é que hai outros grupos que son fundamentales para poder abordar un cambio, que son os nacionalistas, e sobre todo neste caso os nacionalistas catalás que xa non entran a falar deste asunto. É que pero que eu creo que Isto é como os matrimonios. Claro, pero é que está hai momentos para falar as cousas, pero chega un momento en que hai tal volume de agravios e notas que é imposible, digamos, notas que hai dous idiomas diferentes falando que sí que xa non é o momento. E a culpa deso do PP, non é doutros. Si, foi a estrategia do Estatuto de Cataluña. Non lle voto a culpa a ninguén, quero que non lle voto, podía votar, pero a cuestión é a que é. E con este estado de cousas é imposible. Entonces, e canto máis a fondo, máis imposible. Entonces, que salida hai? Bueno, non hai, ou non hai salida, ou seguimos así. Eu creo que a salida vai ser seguir como estamos. Pero hai unha cousa que nos esquecemos fundamental. Nos elevamos o debate e falamos de que é necesario, de que, bueno, que habría que transformar algunhas cousas da Constitución, etc. Pero, se baixamos un pouquiño o nivel de debate, eu coido que nestes momentos 90% dos cidadáns o que menos preocupados están é porque realmente a Carta Magna teña algún tipo de modificación. Non hai demanda social en estes momentos no país real para que realmente se chegue a facer profundos e de gran calado reformas. Ou seja, en estes momentos o país está máis pola supervivencia e por unha reducción de cousas que entenden que son custosísimas, porque, Alba, dixeches moitas cousas aquí que eu de verdade non sei se o cidadán da pé de verdade suporalle algún desagravio o feito de que teña unha tarxeta sanitaria que realmente poida utilizala en Cataluña, en Andalucía ou no País Vasco. Perdona, María, sabes de sobra, non sexas demagoga, sabes que con ese cambio houbo a negación da prestación da atención sanitaria aos inmigrantes, as persoas novas paradas, con esa recentralización fixo que, aínda que as comunidades son as mismas, é o Real Decreto de Recortes, Real Decreto Lei de Recortes na Sanidade, onde se recentralizan esas cuestións e aínda que as comunidades... Unha cousa é recortar as prestacións... aínda que as comunidades autónomas... A ver, de unha en unha. O País Vasco tiña cartos para pagar esas prestacións. E o Estado lle nega a capacidade do País Vasco de darlle esas prestacións aos seus cidadáns. A ver, Alba, María. Porque mal que nos pese, estamos nun país que ten 17 comunidades, e o que non ten
de verdad, o que non é viable é que nun É que non país se de 17 privaticen comunidades, todas partes. no, o que non é viable que, que con 17 comunidades teñamos 17 formas de facer as cousas diferentes, porque entonces isto sí que é inviable. Hai que O ter sea, unha o única, que- a privatizadora central, bueno, esa é a única bueno, para todos, non hai que e que poñer- ninguén se saia do non hai que rego. poñerle Sí, lemas María. electorais, Que Alba. ninguén Non se saia... lle poñamos Agarda, a ver, lemas María. electorais. Non, non. É Moi unha- brevemente todos, É unha cuestión de racionalidade, vamos a ver. Ou seja, o que non Eu chamolle privatización, non racionalidade. A ver, agardamos, Alba. O que non podemos en estes momentos, como estamos, volvo a decir no contexto en que estamos, é establecer 17 parámetros de actuación diferentes en todos os ámbitos, no sanitario, no económico, no administrativo, etcétera, etcétera. Habrá que ter, polo menos, unhas reglas de xogo que nos permitan, ou non sei se aforrar, pero por lo menos saber a que nos atemos aquí e no outro lado, no Mediterráneo. home, Luis, pero non- Luis. Por falar desta sanidade, iba a contar unha anécdota que me contou o meu médico de cabeceira da Seguridade Social, que decía que lle era máis fácil. Dixo, acabo de atender a unha rapaza aquí de, me parece, de Uzbequistán, e traía a tarxeta europea e non había ningún problema burocrático. Os de Asturias é moito máis complicado. Claro, es que eso é Bueno, tolo, eu creo eso que sí que tamén encarece eso hai o que sistema. racionalizar. Eso sí No, que Ahora encarece estamos falando Algo diso. deso estabais falando. No, Por eu eso- estou falando de que o que nos queren é aplicar o sistema privatizador a todos e para facelo necesitan recentralizar competencias. Pero bueno. Entón, para que todos vayamos polo rego, polo modelo Esperanza Aguirre de privatización e prevaricación que se ve en moitas decisións, pois entonces tomamos as decisións centralizadamente, que ninguén se escape. Volvendo a elevar Home, volvendo a está elevar o o nivel seu conselleiro de Sanidade, Sonselleiro, está Pero- imputado, non? volvendo a elevar o Eso Está nivel imputado, Imputado. non condenado, non? Pero Bueno, volvendo a por elevar prevaricación, non? A ver que estamos pechando, Son todos Pero moi brevemente. Eso non é modelo de ninguén, o de Claro, prevaricación. eso está claro, pero digo, A ver, Será- rápidamente, para elevar María un Méndez, pouquiño sí. outra vez o debate, solamente, para elevarlo un pouquiño, non? Eu coido que é Pero non verdade, vayas a eu coido que entendo que as dúas forzas maioritarias neste país deberían polo menos acadar acordos puntuais en ámbitos específicos para facer reformas e non terse que facelo de forma obligada cando a Unión Europea llos ven a impoñer, como foron os dous casos da modificación constitucional que hubo neste país, que foi no 92 para que os cidadáns europeos poideran votar, e no 2008 para exixirlle un equilibrio presupuestario que tamén, en fin, hai que ter pouca cabeza no país para que veña alguén de fora a exixirlo. Pero bueno, quero decir, en esos temas, así como se acada un obrigado consenso, podense acadar en outros. Alba, en 20 segundos, que pechamos. Eu creo que as reformas que necesita a Constitución son fundamentalmente a do modelo territorial e mentras non sexa así, o que está claro é que o que se fai é a casa invivible e para vivir nun lorcho, pois a xente busca outro sitio para vivir. E a segunda é a do modelo social, e eu creo que a involución que se produciu nos últimos tempos, vetando decisións lexítimas ideolóxicamente que favorezan a presenza do público, é totalmente inaceptable. E nese marco, pois, é evidente que moita xente non se pode sentir cómoda. A ver, Luís, que pechamos. Pois solo para decir así, resumindo, que a Constitución ten cuestións mellorables, pero que aínda sigue sendo útil. E este país, eu creo que vivimos nun estado de libertad importante, se comparamos con outros. Por pouco tempo. Bueno, a Lei de Seguridade Cidadán nos deixará moi pouco marxe. Agora seguimos con ese asunto, que tamén dá bo debate. Eso é cosa de debate político, sí, pero ainda así, eu creo que en xeral, pois, estamos nunha sociedade moderna e nun país con leis bastante avanzadas, e pode haber discusións, período máis longo de democracia e bueno, eu creo que ainda e además que non lle vexo, non é que non queira, é que non lle vexo alternativa, non lle vexo posibilidades de cambio. Bueno, pois témolo que deixar, o da Seguridade Cidadá, falámoslo agora ao despedir o programa, seguro que tampouco concordades, e iso está moi ben, que enriquece moito o programa. Bueno, grazas aos tres, a Alba, María e a Luís por estar hoxe connosco, grazas a todos por seguirnos e que desfruten do Día da Constitución.